Ata finais da década dos 50 do século pasado existía na Limia a Lagoa da Antela, unha das lagoas máis importantes da Península Ibérica. Tanto pola súa extensión, chegaba a ocupar uns 7 kilómetros de longo por uns 6 máximo de ancho, como pola súa riqueza paisaxística, arqueolóxica e pola fauna e a flora. Unha imaxe que segue viva na memoria de moitos limiaos e limiás de cando eran pequenos. Home, claro que me acordo, era tudo auga, bión, paxaros, vacas que andaban ali no monte. Ao mellor as vacas iban como desde aquí a 3 kilómetros ou máis, ou a 4, e despois xa non viñan pa arriba e tiñamos que nós descalzarnos e ilas buscar. O complexo abarca 9.000 hectáreas, contempla veigas variadas, canales, as areiras da Limia, ou tamén coñecidas como areiras de Sandiás, e a lagoa propiamente, a lámina de auga estritamente a Lagoa da Antela, pois no inverno ven sobre 3.700 hectáreas e no verán sobre 1.400 hectáreas. O seu caudal variaba moito segundo as zonas e as estacións, desde o medio metro ata case os 4 metros de profundidade. Por iso, as barcas como esta facíanse imprescindibles no día a día dos limiaos, sobre todo no inverno. As barcas usábámolas para ir aos ovos, porque había moitos paxaros, e había dos mirguilletes, había das cunícuros, había dos mirlos, había das garzas, había das cigüeñas, había moita paxarada. Entón nós, cos nosos pais, levábamos nunha barca e íbamos aos ovos, e por certo que eran ben ricos. Había zonas profundas que aquí os paisanos da zona chamabanlle pozos, o Pozo da Moura, o Pozo do Tremedoiro, etc. Era tudo auga. E había campinas tamén. Había campinas que aquelas eran moi fondas, e a Poza Alta se chamaba, e esa non secaba nunca. Ao longo da historia foron moitos os proxectos para intentar desecar o que era un dos maiores humidais da península. Hasta ahora contabilízanse sobre 11 intentos de desecación, pero a investigación está sacando máis intentos. Ningún culminado, vale? O único culminado foi o do Estado franquista. No 1958, o daquela Instituto Nacional de Colonización comezaba as obras de desecación para obter terras de cultivo. Entre as motivacións históricas sempre estivo tamén a salubridade, pero a decisión do goberno franquista foi fundamentalmente económica. Na lei franquista de saneamento do humidal non había ese motivo da salubridade, só había o motivo económico. Salíase dun período de autarquía dos anos 50. Dicía a xente, o día que nos quiten a veiga non vivimos. Porque claro, tamén podías ter 4 vacas como a 5, pero despois ainda viviron mellor, porque deron esas parcelas, e foi cando se compraron os tractores, compraron os coches, bicicletas, e desa cousa toda. Co tempo, a Limia converteuse na maior zona agrícola de Galicia, con máis de 16.600 hectáreas cultivadas de cereais e patacas. A agricultura modernizouse e xunto coa gandeiría intensiva seguen sendo motores económicos para 11 concellos da comarca. Pero a desecación afectou gravemente a biodiversidade da zona da antiga lagoa, provocando a desaparición de numerosas especies tanto de fauna como de flora. Foi unha catástrofe ecolóxica pois de gran envergadura. Case 70 anos despois, a importancia da Lagoa da Antela faise visible aínda en construcións como esta palleira. Baixo puñan ya 1 metro e pico de pedra, e arriba metíanlle o que se chama torrós. Os torrós estes collíanse na laguna, cavábanse cunha medida exacta, igual uns cos outros. Depois metíaselle terra, metíaselle felga da laguna. E eu ainda acordo a facer palleiros e algunhas casas de terrós. Distintos proxectos conseguiron recuperar especies e zonas como as areiras de Sandiás. En invernos moi chuviosos como este, a auga da Lagoa da Antela volve a ocupar o seu espazo. O que pasa é que agora, como todas as cousas, inúndase, porque din que a auga que quere o terreno, como se chama, que quere o que dil. Foi unha lagoa, polo tanto, o nivel freático da auga é moi alto, non? A auga está próxima á superficie, porque o nivel freático é moi alto, e entón basta que chova dunha forma moi persistente e prolongada para que xa a auga encore e se acumule e a lagoa resucite.